Luva Negra es un proyecto formado por 5 poemas de Alicia López y 4 grabados de Xosé Poldras, reunidos en una misma carpeta. Eu conozo un pouco a obra de Alicia, como lector nada máis, e o que fixen foi non ilustralos, sino deixarme provocar por eles, usar un pouco os personaxes mitolóxicos que ela nomea aí, e compoñer 4 grabados que, aínda que son independentes, se poden presentar xuntos e fan eles mesmos unha composición. Una parte de la recaudación que consigan con su venta se destinará a la ONG Médicos Sin Fronteras para que pueda seguir trabajando en la crisis de los refugiados. Pero en esta crisis, Médicos Sin Fronteras teñen, como calquera crisis humanitaria, ten o deber de auxilio, de prestación de rescate, de auxilio humanitaria primaria, de apoio logístico, de transporte, de axuda a esta xente que escapa porque non ten outra posibilidade no seu país de orixe.